Ola, chámame Jorge Quevedo González, son da terceiro SB e hoxe vou ter unha divertidísima entrevista ca miña boa. Dentro vídeo. Ola, boa. Vamos falar do San Xoán, xa que estamos neste mes. Tú fas algo na festa do San Xoán, como algún ritual ou algo? Claro que se fai. Fais un ritual E cal é? no San Xoán. Pois se queres enseño, chu. Ensínamo. Por ven aquí. Mira, vamos a empezar sai por aquí, que é por onde as hai, moi bonita. Mira, entramos na horta. O primeiro que collo xa, pois vou de seguido. Mira, collo a erva luisa. Agora non ten flor, pero cando veña por San Xoán xa ten. E despois viño e collo destas rosas todas, tamén. E vamos a outro sitio, que tamén hai máis cousas que se fan. E aquí non as tiño na horta porque son salvajes. Pero vámolas a... non de fora, pero vámolas a mirar tamén. E que fas con todas esas... Vamos a ver primeiro, vou te dicir as que son. Todas. E despois te digo que fago cuelas. Vale. Mira, temos, mira, a chesta que está lá arriba, mira. Aquela amarela que está lá arriba, aí a chesta, tamén a collo. Aquela chesta. Collo o sabujeiro que teño aquí, mira. Tamén, que ten a flor, pero ainda ten que ter moita máis. E despois collo tamén os estrabajos que están aquí. Os estralocos. Collo os codesos. Os codesos aquí non os hai porque non é monte. Pero se houbera monte tamén collía codesos. Porque eso espanta as bruxas. E entonces, despois fago con eso todo unhas ramilletes. E entonces poño nas entradas das portas. Porque ven o San Xoán, iso é o día anterior que se fai sempre. E entonces ven o San Xoán e bendice a casa. E co que me sobra, entonces meto nun cubo de auga e poñoas ao rocío na horta, para que collan o rocío de toda a noite. E eu pola mañá temprano levántome moi cedo e viño para coller o rocío de San Xoán, porque é moi bo. E cando empeza a sair o sol, pois eu, entonces miro para o sol porque se ve moito máis grande que ningún día. E se fixaron moito para el, parece que se move. E despois vouñome para a casa e collo aquela auga e entonces lavo a cara con ela. Porque esa auga é a que é papel moi boa. Sacaba os granos da cara e todo aquí, se te lavaras con ele e todo. Así, mira, é moi curativa. E ten moitas propiedades. E é o único que faemos po día de San Xoán. E despois faise unha fogueira, a noite tamén. Faise unha fogueira con moita leña, con moitas cousas, e transe as sardiñas, e asámolas e comémolas. E saltas a fogueira para espantar as urcias. E tú ainda saltas, abuela? Agora non, eu se me poño ainda salto, se non é moi grande, ainda salto. Ainda dou o salto, viña por riba de lá. Porque iso é moi boa, o faeres. Pois moitas gracias. E asan as sardiñas e faise todo, así para comer e para todo. Pois moitas gracias, abuela. Ai, de nada, de nada. Eu estaba moi contenta de che faer e decirte estas cousas todas que se fan. Claro. Pero eu non quero que tú perdas as cousas estas, que as hijas faendo cando eu non estía. Saluda a cámara e despídete, abuela. Hala, adiós.